conta da forza que ten o cine e contar historias. Entón, desde ese momento, pois xa tiña como moi enfocado o tema de ser director. Pero claro, logo tes sempre un pouco en mente isto de non vai chegar a nada, os teus pais dicente fai algo que de diñeiro, non? Pero eso frustrábame un pouco. E claro, nese momento, na miña vida, con 9 anos, vivindo aquí en Verín, tal, dixen, ojalá poder ir a clases aquí en Verín, ou facer algo aquí en Verín, non? Do que quero. Non había nada, estaba estudiando no instituto e tal, pero sí que é certo que cada vez foi a máis, non? Metíme nun ciclo de producción, pero tampouco era como algo que necesitaba algo con máis actividade. E despois, bueno, houve un clic e fun para Santiago, desde Ourense, collín o bus e fun para Santiago e anoteime aí nunha escola e a verdade que foi moi ben. Santi Cañaveral, un rapaz que quere vivir da súa paixón. O rural dame moita voz, porque sí que o boca en boca fai moito, e ademais sí que vexo que fago un ben, como quen dice. Entón, aquí en Verín fago un ben e quero me quedar aquí en Verín. Latexos de Rural no Camiño é un proxecto que danos moita proxección aos artistas do rural e iso é algo que hai que agradecer a Rubén. Penso que é importante que a xente vexa que no rural hai actividade cultural. Fomentalo incluso desde a Vía da Prata e o Camiño de Santiago, identificar un pouco o arte co camiño, co peregrino, non? Que teñen máis parecidos que diferencias. Bueno, vexo que é un proxecto interesante, importante e, sobre todo, moi agradecido polos artistas que somos aquí do rural e que, ao mellor, non podemos ter tanta difusión, non? Nunha cidade, porque estamos empezando. O artista é o peregrino. O peregrino é un camiñante, non? Pero ten un obxectivo que é chegar, pois, a Santiago de Compostela ou a un sitio en concreto. O artista, no seu proceso creativo, tamén ten un camiño, non? Tamén penso que o peregrino debe disfrutar máis o feito de camiñar, chegando ata onde quere ir, que o momento de chegar ao final. Para o artista, o momento máis feliz é o proceso creativo, é a búsqueda, é ese camiño á obra, ao final. Entón, esa é a maior similitude que ten un artista e un peregrino. O máis gratificante do meu traballo, ademais da creatividade e todo o proceso que é na mente vivir do arte, é tamén ese feedback que recibes da xente a que lle das clase, non? Que o agradecemento, ver como cambia unha persoa cando entra pola porta por primeira vez e leva un tempo, que a xente ver como algo pode ser tanto unha terapia como unha formación. Ademais de vivir como un actor ou como unha actriz, aprendes a ser unha persoa máis feliz, máis cómoda contigo mesma, que se coñece, que se autodescubre, e penso que o máis gratificante é ese feedback, darme conta deso, que os meus alumnos están superando quizá moitos muros. Claro, porque hai que aproveitar os recursos que nos dá o rural ahora mismo, porque hasta ahora, pois, para ter algún tipo de posibilidad como esta, tiñas que desplazar a unha ciudad como podía ser Ourense ou como podía ser Vigo, aquí en Galicia, non? Entonces, ter esta posibilidade aquí nun sitio como Verín, pois a verdade que é un privilexio. Eu son un dos alumnos de Santi e para min este tempo de lecer é máis que nada un tempo de pasalo ben, un tempo de poder aproveitar a ocasión que se nos brinda de poder formarnos unha persona excelente como é Santi e ao mesmo tempo aproveitar eses recursos que están aquí, que se nos aportan para formarnos, pero non só formarnos desde o punto de vista do teatro, sino da vida en sí, porque ao mesmo tempo che permite, digamos, interactuar no día a día. Isto máis que teatro
por decirlo de alguna maneira, é unha forma de formarse no día. Nosotros llevamos trabajando como autodidactas más de 12 años y barajamos la posibilidad de la formación, pero en ningún momento tuvimos tiempo. Todos los que pertenecemos al grupo de teatro que tenemos aquí en Verín, trabajamos, tenemos fillos, etcétera, etcétera. Y de repente aparece el Príncipe Azul, Santi Cañaveral, que é fillo dun compañeiro e dunha compañeira, ademais, con formación, disponibilidade, generosidade. Non che quero nin contar o que nos cobra por darnos clase, estar aquí 2 horas aguantándonos todos os días. Calderilla. E encima está contento el chaval. E nosotros te puedes imaginar, un privilegio. Santi, eu diríache que é un artista, o que fai con nós é modelarnos. Nós somos diamantes en bruto e o que está sacando é as caras brillantes, entonces, algo así. Bueno, pois eu en Latexos do Rural vou levar a interpretación da miña obra, que foi creada por min. A idea que ten, que ademais de fomentar a Vía da Prata e o camiño, é dun neto do rural, labrego, que fala fronte ao seu avó, que xa non está, nunha silla vacía. Este neto fixose unha promesa ao seu avó de facer o camiño, o neto non o fixa. Bueno, o que a tesis son as excusas, a culpa de non facer algo que prometiches, reconcómeche un pouco a alma todos os días, non? Bueno, é a relación entre un avó e un neto, un avó que xa non está, é unha promesa que os une. Das historias que me contaras do camiño. Que camiñaras 200 km tú solo dunha. A xente dicía, bueno, que vaya co conto a outro. Pero a min gustábame contar as historias. Iso que a xente ten que ver Latexos de Rural no camiño, porque é unha axuda para os artistas que somos do rural, que somos xóvenes, que estamos empezando e que queremos vivir desto, é un gran apoio e ademais é un reflexo dunha das cousas pois máis escondidas quizá do rural, que é a cultura, non? Que é algo que a xente debería empezar, sí que o valora, pero quizá non está tan proxectado.